Igual que ocorre no resto de España, o mercado do alugueiro en Galicia mantén un desequilibrio entre a oferta e a demanda que dispara os prezos e complica a busca de vivenda. Este ano, o prezo dun piso en alugueiro na nosa comunidade subiu máis dun 7% de media. A escasa oferta e a alta demanda manteñen tensionado o mercado do alugueiro en Galicia. Atopar vivenda complicouse. Alugar antiguamente era máis sinxelo, a xente elegía a zona, nos pedía, quero un piso para alugar en tal sitio, en tal zona, tanto de precio. A día de hoy buscan unha vivenda e puntos. Nesta inmobiliaria de Vigo acumulan solicitudes e normalmente xa non chegan a publicitar os pisos que lles entran. Pusemos un anuncio en horario laboral, pusémolo ás 10:30 da mañán, a menos 25 tiñamos o piso con 14 personas que nos habían escrito a través de portales inmobiliarios e o teléfono empezou a sonar como se isto fora un concurso da televisión. A falta de vivenda dispara os prezos. Segundo datos do Observatorio da Vivenda de Galicia, os alugueiros subiron de media un 7,4% respecto do ano pasado. A cidade máis cara é a Coruña, seguida de Vigo, que chegou a máximos históricos. Un estudio xa difícil, moi complicado, encontrado por debaixo dos 500 euros. Se nos vamos a un dormitorio, está por riba dos 600 xa normalmente. Dos dormitorios 650, 750, 850, tres dormitorios xa de 900 para arriba. Pablo Campos lamenta que non saian máis pisos en alugueiro polo temor dos propietarios a impagos e ocupacións. Son casos puntuais, o sea, a realidade, eu sempre defendo moito tamén o inquilino, é que o 90% dos inquilinos non dan ningún problema. Conta tamén que ás veces os propietarios están dispostos a alugar a un perfil concreto de inquilinos e poñen requisitos como que sexan funcionarios e que estean casados. Creo que estamos chegando a límites que non se poden sobrepasar. Hai unha cuestión de ética que debemos mantener. Hoxe en día é frecuente establecer un seguro de alugueiro que ten que pagar o propietario para seguir percibindo a renda mentre se inicia un proceso de negociación ou de desafiuzamento en caso de que o inquilino non pague.